Bos días a todas e a todos. Señor xerente do Servicio Galego de Saúde, José Ramón Parada, señora subdirectora xeral de Servicios Sociais Comunitarios da Consellería de Política Social, dona Sonia Piñeiro, señor xerente da Área Sanitaria de Ourense, Verín, Barco de Valdeorras, don Félix Rubial, señora directora de Atención Primaria de Ourense, dona Isabel Gómez, señor representante da Diputación de Ourense, don Rosendo Luís Fernández, señora representante do Consello Xeral de Traballo Social, dona Raquel Millán, señora presidenta do Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia, dona Miriam Rodríguez, representante política, dona Ruth Reza, comité científico, ponentes, moderadoras, compañeiras. Benvidas ás cuartas xornadas de Traballo Social e Saúde que levan por título Saúde, Comunidade e Traballo Social Comunitario. Xa pasaron moitos anos, pasaron máis de 30 anos desde que se fixera aquela primeira xornada de Traballo Social e Saúde na cidade da Coruña e seguimos aquí cas mesmas ganas e ca mesma motivación por mellorar o traballo social sanitario. Chegamos aquí a Ourense coas mesmas ganas e ca mesma ilusión. Nesta edición, o tema central é a saúde e a comunidade. Andamos en saúde nun novo modelo onde a autonomía das persoas para tomar decisións e a acción comunitaria son dous eixes fundamentais na intervención. Con esta xornada pretendemos crear un espacio para compartir coñecemento e discutir colectivamente entre todas sobre a importancia da comunidade, o territorio, a rede e os procesos de saúde e enfermidade. Temos que camiñar todas e todos na mesma dirección. Responsables políticos que aquí nos acompañan, académicos que tamén están presentes, profesionais e cidadanía. É preciso, por unha parte, moi importante, impulsar estrategias estruturais que promovan e organizan a acción comunitaria dentro dos dispositivos de saúde con e dentro da comunidade. Tamén na formación é preciso reforzar as competencias dos profesionais na intervención comunitaria e nos determinantes sociais da saúde. Igualmente, as e os traballadores sociais temos unha responsabilidade profesional importante, a de planificar e implementar accións sociais comunitarias que promovan e favorezan a equidade en saúde dentro do principio ético do respeto á autonomía das persoas e na procura da xustiza social. Seguindo estes eixes que acabo de comentar de contido, reunimos hoxe aquí a profesionais de referencia neste ámbito, que van a ser realmente as conductoras deste evento durante toda a xornada. A xornada vai comenzar, en primeiro lugar, ca conferencia inaugural que revisa a necesidade de unha estrategia estrutural de saúde comunitaria para que poida chegar aos profesionales e dos profesionais para que poida chegar á cidadanía. Dependencia, cronicidade e discapacidade son temas complexos e recurrentes para o traballo social sanitario, xa que vivimos nunha sociedade moi avellentada, empobrecida e desigual, onde os coidados recaen nas mulleres e, sobre todo, nas mulleres da familia. A primeira mesa aporta e reflexiona sobre isto, a crise dos coidados. Nas comunicacións libres compartiremos experiencias e boas prácticas cos mesmos eixes, comunidade, ética e xénero. A segunda mesa, xa pola tarde, vai sobre a necesidade de facer alianzas entre o sociosanitario, facer redes entre o sector sanitario, o social e o terceiro sector. Deixaremos tamén un pequeno espacio para agradecer ás compañeiras xubiladas nos últimos anos que foron quenes abriron o camiño no traballo social sanitario e tanto aportaron a él. E remataremos este día pondo a mirada crítica e feminista sobre o autocuidado das traballadoras sociais sanitarias no ámbito laboral no seu exercicio de coidadoras de coidadoras. Para que todo isto sexa posible, o Comité Científico, formado polas xefas de Servicio de Traballo Social das traballadoras sociais das diferentes áreas sanitarias, o Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia e a Asociación Española de Traballo Social e Salud, levamos traballando dende hai moitos meses. O meu primeiro agradecemento para todas elas. E de xeito moi especial quero recoñecer o traballo de David Gontán por tantas e tantas horas de dedicación, Ana Guillén, Isabel Fernández, Antonio Doval, Carlos Bermello. Moitas gracias a todos, de verdade. Moi importantes tamén as aportacións económicas e materiais da Xerencia da Área Sanitaria de Ourense, Verín e Barco de Valdeorras, da Diputación de Ourense, do Colexio Profesional de Traballo Social de Galicia, da Asociación Española de Traballo Social e Saúde, do Consello Xeral de Traballo Social,
do Sabadell Profesional, Broker Seguros, Residencia de Maiores de Silleda, Domus Vi e Área Social de Gaes. Gracias a todos eles por facer posible esta xornada. Ponentes, moderadoras, compañeiras, gracias a todas. Esperamos que sexa de proveito para todas e que disfrutedes da nosa cidade. Benvidas á xornada, benvidas á cidade das augas quentes. A continuación, imos dar paso aos representantes institucionais para que fagan a inauguración oficial. Van a intervir por este orden. Dona Miriam Rodríguez, presidenta do Colexio Oficial de Galicia. Don Félix Rubial, xerente da Área Sanitaria de Ourense, Verín e Barco de Valdeorras. Don Rosendo Fernández, da Diputación de Ourense, e don José Ramón Parada, xerente do Sergas. Moitas gracias, benvidas de novo. Hola, bos días a todas e a todos. En primeiro lugar, dende o colexio, queríamos dar as grazas e expresar o noso máis sincero agradecemento ás xefas de servizo das 7 áreas sanitarias pola organización destas xornadas, en especial a xefatura de Ourense, Verín e Barco de Valdeorras e as compañeiras desta área sanitaria. Así mesmo, agradecemos á Deputación Provincial por ceder o espazo e por estar presente á inauguración das xornadas e tamén aos vogais da Xunta de Goberno do Colexio e o personal técnico por facelas posibles. Agradecer a presenza das institucións, dos partidos políticos presentes, as universidades, as representantes do Consello Xeral, coa presenza da súa secretaria vogal de Saúde, Raquel Millán, e a colaboración da Asociación de Traballo Social e Saúde. Por suposto, agradecer a asistencia e a participación coas súas ponencias de tantas e tantos colegas de profesión hoxe aquí reunidos. Dende o colexio e aproveitando a presenza do novo xerente do Sergas, gostaríamos reafirmar o noso compromiso con o noso sistema de saúde. Nos últimos anos colaboramos coa Consellería estreitamente e co Servicio de Saúde en distintas estrategias con aportes na planificación de programas sanitarios. Dende o colexio, a través dos seus grupos de traballo e na man da sociedade científica, nos últimos 6 anos fixemos diferentes reivindicacións, como incluir o traballo social como profesión sanitaria. Sabemos que é algo de ámbito estatal, pero sí que o queremos trasladar sempre ás institucións autonómicas para que apoyen esta medida. Raquel nos falará como están esas negociacións dos consellos e creo que a asociación tamén ten algunha novidade. Defendemos sempre a necesidade de 7 xefaturas nas áreas sanitarias para establecer servicios de traballo social fortes e consolidados. Hoxe en día isto é un obxectivo acadado. Aumentar as prazas, cumprindo ratios, aínda que aumentou considerablemente na nosa comunidade autónoma as prazas de traballo social, creemos que seguen a ser insuficientes para dar cobertura a todo o sistema. Este aumento de prazas foi posible tamén gracias á participación de compañeiras na estrategia de primaria de saúde e no plan de saúde mental e a compañeiras que de forma voluntaria participan nestes plans. Tamén argumentamos e reivindicamos a dependencia orgánica directamente da xerencia e nunca baixo unha estrutura meramente administrativa, como sucede no actual decreto, e isto é necesario por puro aproveitamento e capacidade dos nosos servizos. Tamén solicitamos a presenza do Servicio de Traballo Social en servicios centrais para a incorporación de toda esa mirada técnica dende o social que é tan necesaria para a planificación do sistema de saúde. Hoxe, aínda que os tempos cambiaron, a saúde segue sendo un factor determinante na vida das persoas. O noso sistema estáse a afrontar a distintos desafíos derivados das novas realidades sociais.
Vivimos nunha sociedade profundamente individualista, competitiva e onde cada vez, gracias aos avances da técnica, vivimos moitos máis anos, pero tamén máis dependentes, máis solos e con un notorio agravamento dos problemas de saúde mental na población maior, nos mozos e máis cativos. Na nosa comunidade autónoma, a realidade demográfica marca a axenda dos servicios de saúde. O envellecemento da poboación fai preciso unha planificación de cuidados articulando políticas con outras consellerías, administracións como son os concellos. Para dar resposta áxiles e apropiadas ás persoas, preferentemente facilitando recursos de proximidade na súa contorna. Esta planificación de coidados tan necesaria para o sistema de saúde debe de estar a nosa profesión. A nosa profesión neste momento debe de contribuir ao sistema sanitario, que se enfronta a grandes retos sociais. Debemos especializarnos en todas esas novas complexidades sociosanitarias e establecer programas e redes no ámbito comunitario que garantan a coordinación co resto dos sistemas de protección. Debemos de ser consultoras e consultores expertos nos ámbitos, entre outros, a bioética con resolución de conflitos éticos, en acompañamento aos procesos final de vida, planificación de medidas de apoio e de coidado ás persoas, posta en marcha de novos programas no eido das adicións e un longo, etc. Sempre aportando unha mirada de xénero e intervindo sempre dende as equipas de saúde. Debemos de fuxir da tramitación banal de recursos e proporcionar apoio real ás persoas nos distintos procesos vitais. A nosa profesión debe de continuar traballando en colaboración co sistema de saúde, achegando os coñecementos técnicos e promovendo un enfoque preventivo, universalista e comunitario. Somos un servicio esencial para garantir a transversalidade e a equidade do acceso á atención sanitario, a un sistema público orientado ás persoas e cun eixe vertebrador que debe de ser a atención primaria. Hoxe desexo que este encontro sexa un espacio de inspiración e de aprendizaxe para todas e todos e de acción e nos impulsa a continuar a traballar pola saúde e o benestar das persoas. Moitas grazas. Quero agradecervos a todas e todas vos por estar aquí en Ourense. Desde logo, parece que non se me escoitaba. Bueno, ahora sí. Agradecervos a todas e todas vos que teñades elexido Ourense en primeiro lugar para facer estas xornadas, para retomar as xornadas que xa tiñades feito e impulsarvos a que o sigades facendo con maior periodicidade. Creo que compartir coñecemento, compartir experiencias, compartir problemas e compartir solucións é o mellor xeito para progresar, para avanzar. En segundo lugar, quero especificamente agradecerlle ao xerente a súa presencia aquí. Unha persoa recén nomeada que non dubidou un solo segundo cando se lle convidou en querer estar neste acto inaugural, querer estar con todos e todas vos. Eu creo que nun acto de recoñecemento do voso traballo e do voso compromiso. E, en terceiro lugar, como corresponde, quero agradecerlle especificamente ao Comité Organizador, ao Comité Ourensán, ao Servizo de Traballo Social Sanitario da nosa área sanitaria, que dirixe Celsa Pérez, como sabedes, aos 30 traballadores sociais da nosa área sanitaria que participaron activamente en que isto sexa un éxito, que estou seguro de que vai ser. E, por último, quero felicitarvos. E quero felicitarvos porque nunhas organizacións sanitarias que evolucionan cada vez máis e que siguen pensando en clave enfermidade, vos tendes a valentía e tendes a visión de falar de saúde. Este cambio é absolutamente esencial nas organizacións sanitarias. Se non somos capaces de pensar en saúde, seguiremos afrontando sempre os mesmos problemas. E o que hai que intentar é antepoñerse, anticiparse, intentar traballar en saúde para evitar, evidentemente, que o incremento da enfermidade, a aparición da enfermidade. En eso, desde logo, tendes todo o noso apoio, todo o noso respaldo e todo o noso recoñecemento. Moitas grazas, máis nada. Bueno,
Saudable día, distinguidas señoras e señores, e sexan benvidos ao Centro Cultural Marcos Valcárcel da Diputación de Ourense. A mí, como representante institucional, me corresponde eso, decir que está do Centro Cultural Marcos Valcárcel, que sempre é un punto de encontro, unha porta aberta á pluralidade e unha canle de difusión cultural dende Ourense hoxe para o resto de Galicia. Estamos do edificio cultural que hoxe é, e plaxio as palabras de Miriam, un espazo de aprendizaxe e inspiración. Me gustaron. Porque se todas as jornadas, se todos os congresos, se todo o simposio, sempre decimos, e dicimos ben, que un intercambio de experiencias, de coñecemento, hoxe que queremos que sexan entre todos un espazo de inspiración. Estade deste centro cultural que, como a maioría sodes de fora de Ourense, teño que ubicarvos onde estades. Este espazo cultural de simposio hoxe convertido en espazo de inspiración é un edificio de 4.000 metros cadrados no centro da cidade, como vedes, que ainda se lle coñece hoxe como edificio Simeón, e que foi da familia Simeón García, unha familia textil, da industria textil, que como moitas familias ou como moitas industrias, cando chega a terceira xeración, xa se volve mal. Que pasa? Este espazo xa non era aproveitable para a industria, pero houve a visión, a finales do século pasado, entre a Xunta de Galicia e a Diputación de Ourense, e reconvertimos en isto que é un espazo cultural e artístico. E hoxe convertido en un centro para o que estamos aquí. Por lo tanto, benvidos ao interior de Galicia, benvidos a Ourense, que disfrutedes desa marca que nós sempre falamos en Ourense, que ten 4 piares: natureza, patrimonio, enogastronomía e termalismo. Sabedes que somos a segunda capital termal de Europa despois de Budapest. Non está hoxe do mellor momento o termalismo, a verdad, concelleira, pero bueno, pero somos, a verdad que o somos, e temos estes recursos naturales que os políticos e os representantes institucionales debemos volver a polo en todo o seu esplendor. E non hai un quinto piar malo, e o quinto piar que non é malo, senón todo o mellor que poseemos, é a boas xentes de Ourense. Por lo tanto, que disfrutedes de Ourense, das súas xentes, e que ese intercambio de experiencias se traduzan do que queremos e fin que queremos acadar. E non me quero rematar sin agradecerlle a Miriam Rodríguez, a presidenta do colexio, que tivera ben pois vir a Ourense, que nunca está de máis, e sempre agradecemos a vosa presencia. Nada máis e moitísimas gracias. Bueno, non sei se me escoita. Bo día a todas e todos. A ventaxa de falar de último é que casi me fixeron o traballo aquí os compañeiros, non? Obviamente, todo o que dixo Miriam o suscribo ao pé da letra, pero, bueno, vou facer un par de contarvos un par de cuestións. Desgraciadamente, por motivos de axenda, noso conselleiro hoxe non pudo acompañarvos aquí, pero é para mí un auténtico placer, unha honra que me invitarades e poder estar aquí e acudir en representación del. En primeiro lugar, quero agradecer ao comité organizador a invitación a estas exitosas xornadas de Traballo Social e Saúde que cumpren a súa cuarta edición. E vayan tamén por diante os meus parabéns porque tedes organizado un ambicioso programa con conferencias e mesas redondas que concitan temas moi diversos, pero de grande interese para todos os profesionais da saúde. Como sabedes, hai en riba da mesa nestes momentos moitos asuntos que requiren a atención da Administración Sanitaria. O noso primeiro nivel asistencial, temos que recordar que cada galego acode aproximadamente unhas 12 veces ao seu centro de saúde o ano. Como digo, o noso primeiro nivel, a atención primaria, precisa dunha reforma en profundidade. Miriam falaba antes da importancia da atención primaria pola proximidade e porque a veces se nos olvida que eu son médico de familia, que a especialidade de medicina de familia é medicina de familia e comunitaria.
Pois que parece a veces que a comunitaria é irmán pobre e non nos dedicamos a eso ou non temos tempo, pero iso hai que recuperalo. É preciso facer unha ordenación dos recursos humanos. Temos no Servicio Galego de Saúde case unhas 20 categorías profesionais, que se di pronto. E a todos os niveles, en atención primaria, en atención hospitalaria, en urxencias. Debemos prever tamén o relevo xeracional que se producirá coa xubilación de moitos dos nosos profesionais nuns anos. Precisamos mellorar a integración, e isto é importantísimo, entre os niveles asistenciais e cos dispositivos sociosanitarios dos que estades aí facendo un traballo increíble. En fin, como vedes, o traballo que queda por facer é moito, pero un traballo que temos que facer entre todos. En ese obxectivo común de mellorar a calidade de vida dos cidadáns, donde desempeñades, todos vos, un papel importantísimo, os traballadores e as traballadoras sociais tedes unha relevancia especial, porque sodes un piar fundamental en todos os ámbitos do noso sistema sanitario, primaria, hospitalaria, en saúde mental, en atención á drogadicción, nos cuidados paliativos. Xogades un papel destacado na xestión da cronicidade, na dependencia ou, últimamente, incluso tamén en relación coas instruccións previas. Cada vez sodes máis e cada vez asumides máis funcións. Porque nos últimos anos temos pasado, e o sabedes, dun modelo asistencial centrado nos pacientes a un sistema centrado nas persoas. E centrado nas persoas en todas as súas dimensións. Falamos do modelo biopsicosocial. E é precisamente nese marco de xogo donde eu considero que o traballo social brilla con luz propia. Na atención á saúde dos nosos cidadáns debemos aplicar un modelo sociosanitario, por descontado. Coñecemos desde fai tempo cales son os mecanismos que enlazan a dinámica das redes de soporte social cos resultados en saúde das persoas. Ese coñecemento permiteunos elaborar estrategias de atención psicosocial en colectivos especialmente vulnerables, que teñen sido un éxito e que todos vos coñecedes. Por todo isto, estou convencido que a dimensión social non debe quedar á marxe da labor asistencial dos servicios de saúde. Neste momento temos que xestionar a cronicidade, dar soporte ao cuidador, a intervención en poboacións con risco social ou atención a pacientes con enfermedades mentais crónicas, condutas adictivas con escasos recursos sociais. E o éxito deste desafío consiste en traballar en equipo, de xeito coordinado, cooperativo, entre os recursos, como digo, asistenciais e sociais. Pero debemos ter en conta tamén que, aínda que os resultados acádense grazas ao traballo, os recursos e un profundo coñecemento científico, sen a capacidade de empatizar, acompañar e coidar, non seríamos capaces de ofrecer unha atención integral aos pacientes e ás súas familias. En este contexto, os traballadores sociais sodes o eixo vertebrador das organizacións sanitarias e estades chamados a desenvolver un liderazgo transformador sendo ponte entre as institucións sanitarias e a comunidade. E para rematar, que non vos quero dar moita brasa, quero vos decir que a miña porta, eu decía antes a Miriam, a miña porta sempre vai estar aberta para o que queirades, para o que precisedes. É un compromiso persoal que fago xa aquí e que poño enriba da mesa a miña absoluta disposición a que me digades o que vos parezca, sea bo ou non sea tan bo. Porque penso que a cantidade de talento que tedes os profesionais do traballo social quero e debo aproveitala en beneficio de todos. Pero tamén vos quero pedir un favor. Vos quero pedir un favor que para min é importante. E mirade, independentemente do nivel asistencial no que traballedes, ou dos centros sanitarios, dos dispositivos nos que desenvolvemos o noso traballo, é importantísimo non esquecer o afortunados que somos, porque temos a oportunidade e a capacidade de mellorar a vida das persoas. E no noso día a día profesional sabedes que imos a atravesar momentos duros, momentos onde cunde o desánimo, a desilusión.
Cando eso pase, que pasará, solo vos pido que volvades a vista atrás e pensedes por que elexíchedes ser e traballar como profesionales sanitarios. Si facedes eso, vos aseguro que todo vai a cobrar sentido. E máis nada, moitas gracias.